Tras o éxito da primeira edición da campaña Compras con Corazón, distinguida o pasado ano como finalista nos premios Comercio Galego, a Asociación Boirense de Empresas decidiu incorporala de maneira estable ao seu calendario anual. Arranca hoxe mesmo combinando incentivos directos ao consumo con propostas lúdicas que pretenden situar o tecido comercial como corazón do pobo. A campaña concluirá o 23 de maio cunha gran festa de peche na que se procederá ademais ao sorteo de 2.000 euros en premios. Teremos tamén todos os martes e sábados postos onde a xente pode recibir a información da campaña e onde pode canxear tamén os seus tickets, facturas polas rifas. E o sábado 23 é o colofón final cunha gran festa na Plaza do Concello. Desde as 5 da tarde teremos hinchables para os nenos. Este ano temos unha cousa que nunca estuve en Boiro, que é unha parede de escalada de 10 metros onde os rapaces poden disfrutar ali. Vamos a ter DJs, vamos a ter a Mario Colomán facendo unha actuación tanto dos seus temas como de versións, unha paella gigante e vamos a intentar repartir máis de 400 racións a todos os asistentes e, como non, o premio final que van a ser 2.000 euros. 2.000 euros repartidos nun premio de 1.000 e 4 de 250, para que así pois a xente poda non haxa só un premiado, senón que ara intentar repartir os cartos entre varios gañadores e gañadoras. O Concello de Boiro colabora coa organización desta campaña, que ao igual que o resto de accións que promove a AVE, contribúe a fomentar o dinamismo económico do municipio, que segue a medrar a nivel empresarial. Boiro é un concello puxante, así o din os últimos datos do IGAE. Vimos de ver as notas de prensa destes últimos días onde efectivamente confirman de que Boiro sigue sendo o concello máis puxante da comarca da Barbanza, con 16 novas empresas en este último trimestre. Son datos, repito, do IGAE, sempre por encima dos máis concellos. Estamos moi orgullosos de que sea así e de ter empresas como temos aquí en Boiro, cada vez máis fortes, cada vez máis número, e gracias, como digo, á Asociación Boirense de Empresarios, que están facendo un traballo arduo e moi importante, non? Para participar na actual campaña, os clientes poderán cambiar os seus tickets de compra por rifas para entrar nos sorteos. Recibirán ademais os chamados vales corazón para acceder ás actividades infantís e degustacións gastronómicas que se desenvolverán durante a festa de clausura. Ademais, os 100 primeiros clientes que canxeen os seus tickets recibirán un abanico como agasallo.